Porque a verdadeira tradición non emana do pasado, nin está no presente, nin se alisca no porvir, non é serva do tempo. A tradición é a alma eterna que vive no instinto popular e nas entrañas do chan. A tradición non é a historia, a tradición é a eternidade. Esquerri Casco e Barracaldo, moitas grazas e moita forza. Seguro que doxe nun ano estamos todos xuntos celebrando esta festa e pasando un bo rato xuntos. Unha aperta e un bico. Agurre!